Franco, que é investigador no Departamento de Ecoloxía e Bioloxía Animal na Universidade de Vigo, e falará-vos de biodiversidade mariña. Efectivamente. Ben, pois efectivamente vou representar un pouco, contarvos un pouco a liña de investigación coa que estamos no Departamento de Ecoloxía da Universidade de Vigo. Pertenzo á rama de oceanografía. Estamos no departamento nunha liña de estimación de biodiversidade oceanográfica. Sobre todo a liña de investigación neste caso se centra nas rías galegas, non? Na miña cuestión é a estimación da biodiversidade nunha serie temporal que se prospeccionou na ría de Vigo. Entonces, darvos un pouco unha visión deste campo, sobre todo para a xente que lle pode resultar de interés a campos de aplicación de R na bioloxía, non? Entonces, na que parece un pouco increíble, no campo da bioloxía mariña a nivel oceanográfico a biodiversidade está moi subestimada. Cada vez que se recompilan datos, pois se ve que está efectivamente moi subestimada. Primeiro, o básico é a catalogación, a recollida de mostreos a nivel oceánico é bastante complexa, non? Ten que ir, primeiro un pouco para facer a broma, novos candidatos a subir a un buque durante 6 meses, recollida de mostreos, tratamento. Así que aquí neste campo sigue sendo aínda moi tedioso a obtención dos mostreos, o inventariado, e sobre todo a catalogación de todos os individuos que se recollen en mostras. Unha salida en buque, recollida do seu volumen de auga, e microscopio, 6-7 meses, un ano e pico, recontando individuos hasta poder catalogar todas as especies. Esa é unha das liñas principais ainda neste momento, porque clasificación taxonómica dos individuos que se recollen. Se pode facer procesado xenómico de mostras, unha liña de investigación que hai no departamento igualmente, sobre todo para a comunidade de bacterias no Océano Antártico neste caso. Entonces eso, que é un campo bastante tedioso, bastante nacente, e sigue sendo importante o inventariado e catalogación, simplemente a estimación da biodiversidade, ainda que parece un pouco increíble hoxe en día. Entonces, a estimación da biodiversidade xa de por sí en calquera campo non é sinxela, pola definición de especie aplicada no momento práctico e pola clasificación taxonómica. Por exemplo, a base de datos que xogo eu non é demasiado ampla, pero todas as especies son prácticamente moi das nosas rías ou simplemente catalogadas por taxónomos na Península Ibérica. Así que a un nivel práctico bastante complexo a taxonomía deste campo. As especies poden estar taxonómicamente achegadas, pero ser moi ecolóxicamente dispares. Para un caso práctico de que vexades isto e como a nivel científico hai que tratalo, pois se nos vamos a felinos, vemos que tenen cada un o seu nicho, e non o mesmo un leopardo que un león, cada un compite polos seus recursos, etc. E no campo mariño isto é bastante complexo de analizar. E logo que as especies varían moi amplamente en abundancia, e sempre hai un patrón moi definido, vayámonos a donde nos vayamos, en medios terrestres igualmente. Hai poucas especies que son moi abundantes nun nicho determinado no momento, e centos e centos e centos de especies raras. En os mares, isto se está comprobando, cada vez que se recollen mostras, seguimos encontrando multitude de especies infrecuentes nunha determinada comunidade. Así que o enfoque analítico aquí neste campo é, primeiro, a estimación da abundancia das especies que se catalogan, as variacións, fluctuacións espaciotemporales. Hai modelos incluso para a predicción espacial da diversidade de especies nas rías. Será unha aplicación moi directa en breve. Logo, a distribución, onde cando acontece esa variación no tempo, porque nos interesa, por exemplo, para blooms, afloramentos das rías de determinadas cuestións. Poder predicir como vai a ser a distribución de determinadas especies. Unha nova liña de investigación en biodiversidade é a rede de interaccións bióticas, as relacións que existen entre a aparición dunha especie e outras, as redes tróficas ou as redes de interacción entre especies. Este é o enfoque analítico que se aplica a este campo, a calquera campo de biodiversidade, no campo mariño máis interesantemente. Entonces, a miña idea é simplemente dar unha visión un pouco xeral dos paquetes que temos en R disponible para o campo de análise de biodiversidade. Non van a ser moi dispares moitas veces do campo que se aplica en xenómica, xenética poboacional. E un pouco onde falla R, isto todo desenvolvedor, por favor, que comece xa
Paquetes aplicados directamente a hidroloxía, oceanografía e climatoloxía é algo do que carece un pouco R. E solamente hai un paquete que sexa capaz de tratar os ficheiros de documento de ADP, CTDs, que son, por decirlo rápido, formatos de datos que se obtenen cando se vai a unha recollida de temperatura, salinidade, a auga, se mide a temperatura, salinidade e presión hidrostática dese momento. Eses ficheiros CTDs e ADPs agora mesmo están soportados por un paquete OCE bastante flexible, bastante competente cos outros candidatos, pero bueno, é un pouco onde máis débil está R no campo de oceanografía, ¿no? Pero nos outros campos, bárbaramente brillante. No campo de biodiversidade se vai aplicar a ordenación, o que primeiro nos interesa é o cálculo de índices de biodiversidade e coeficientes de disimilaridade, paquetes como Vegan, Ecodista, Decatro, Cluster, son moi reseñables. Vegan, por exemplo, directamente está desenvolto por grandes ecólogos que están directamente proponendo novos índices de diversidade. Son os que propiamente desenvolven este paquete. Análisis de clúster. Por exemplo, o meu caso de estudio neste momento é a aplicación de modelos ecolóxicos teóricos a patróns de diversidade, a datos de diversidade da ría de Vigo, no meu caso, por exemplo. E para isto hai paquetes como Vegan, UNTB, que aplica o modelo neutral de Hubble do 2001, por exemplo, un gran modelo na ecoloxía, pois está directamente implementado sobre UNTB. Simecol, que aplica outros modelos. E despois, outros máis destacables, por exemplo, paquetes para o estudio de redes tróficas, como Ecotrof R, o tedes por aí listado, e donde, sin dúbida, R é moi potente neste campo, no estudio de filoxene e evolución. Paquetes como FITools, vale moito pena, por exemplo, seguir o blog, os que estamos na rama de biología. FITools son unha línea de desenvolvedores brillantes, con moita aplicación no campo da xenómica, incluso, xenética poboacional xenómica. Entonces, unha vez dada a perspectiva, basicamente contar que un campo nacente da estimación de diversidade en medio oceánico ten o seu interese, pois ver un pouco baseado sobre o exemplo práctico, o primeiro enfoque que le dimos, un par deles no meu laboratorio, a datos obtidos da ría, ¿no? Recentemente. O Dristal, por exemplo, un proxecto que eu estou asociado no noso departamento, e que foi unha recollida de 12 mostreos na ría de Vigo durante o ano pasado, 2012. En cada mostreo se recolleu fitoplancton, se identificou, contou o número de especies, o número de individuos neses mostreos. Un tedioso traballo de unha taxónoma que se botou casi ano e medio recontando todos eses individuos, ¿no? Os datos comparados co campo de xenómica son moitos menores, pero a clasificación, etc., é bastante tediosa. Entón, o primeiro paquete interesante, como falaba antes, neste campo, son o tratamento das CTDs, que ao final nos dan unha perspectiva do medio no que xogamos. Temos un perfil de temperatura salinidade ao mes de febreiro da ría de Vigo. En línea verbeña vedes a temperatura a diferente profundidade, en línea verde vedes a salinidade en diferente profundidade. Aquí non era un momento de afloramento porque van na mesma dirección ambas as dúas líneas. Simplemente para que vexades. O primeiro enfoque é o análisis da biodiversidade, ver a riqueza de especies que temos nun mostreo. E a riqueza de especies é simplemente unha contaxe das especies que temos aí. Non é simplemente máis que eso. Número de individuos, número de especies, número de especies con un só individuo, que se chaman singletons, son estatísticamente bastante significativos, e as especies máis abundantes. Son os primeiros parámetros nos que nos centramos, ¿no? Isto dá bastante idea xa dunha perspectiva no conxunto de datos que xogamos, ¿no? O seguinte enfoque, cando analizamos a diversidade, a riqueza é simplemente unha contía de cantas especies temos aí, pero non é máis significativo que iso. O seguinte que hai que facer é obter índices de diversidade. E os índices de diversidade históricos levan anos aplicándose dos anos 40, son Shannon, Beaver, Simpson, estemos aí aplicados. Por exemplo, temos aí os datos para 2 meses, febreiro e xuño. Febreiro un mes con pouca diversidade e moi poucos individuos na ría, e xuño é sempre unha época de afloramento, cando medra a poboación de fitoplancton, que é do que estou falando neste momento, na ría, pois a diversidade diminúe. Hai un afloramento dunhas poucas especies que chegan a ser moi abundantes,
pero a riqueza disminúe, hai menos especies que no mes de febreiro, por exemplo. É algo así como unha media, pero simplemente unha estimación. Teñen o seu sesgo, están bastante hoxe en día en disputa estes índices. Novos índices de estimación de diversidade están basados nos números de Hill. Aquí os matemáticos tedes para bastante debate. Entonces, estes son novos índices de diversidade que se están propoñendo e que xa teñen un enfoque un pouco distinto. O meu campo de aplicación agora mesmo sobre os datos dos que dispoñen. A diversidade a temos nun plot mes febreiro, mes xuño. Vemos os diferentes puntos azuis, son diferentes valores nun rango definido por Sales, nos dá un pouco igual. Simplemente para que vexades un caso práctico de estimación de diversidade con novas aplicacións. Cando unha comunidade ten os puntos en azuis que vemos aí máis elevados que outra, sí que podemos ter máis rigor de que esa comunidade é máis diversa. Son índices que equiparan a paridade de especies nunha comunidade, non que haxa unha especie abundante e moitas raras, senón que todas as especies en las que teña menos individuos sexan máis ecuánimes nese momento. Iso realmente é a riqueza que haxa moitas especies máis igualadas en frecuencia. Logo, outro dos problemas típicos que hai en oceanografía é que, claro, sacar un buque, recoller datos é bastante complexo, tedioso, costoso. Entonces, un enfoque estadístico que houbo sempre, proposto no ano 74, foron as curvas de rarefacción, que é simplemente cunha recolleita de individuos, ir en buque, coller o noso fitoplancton, por exemplo, que é o meu caso, facer o reconto, con esa cantidad de individuos e número de especies que encontramos, como sería a curva de acumulación de especies se fóramos collendo 10 mililitros, 100 mililitros, 1 litro, 100 litros, número de individuos, especies acumuladas. Sería o típico gráfico. As curvas de rarefacción son unha estimación de como deberían ser esas curvas. Bastante exactas, teñen metodoloxía, por exemplo. A última perspectiva para ter un enfoque da diversidade que temos en calquera campo, no mariño é o primeiro que facemos, pois é ver, clasificar as especies no seu rango de abundancia, a primeira máis abundante con tantos individuos, a segunda máis abundante con tantos individuos. Estes patróns que temos aquí son universais. Vemos para os 2 meses, febreiro e xuño, poucas especies moi abundantes, disminúe a abundancia e temos unha manchea de cantidad de especies moi infrecuentes. Entonces, a biodiversidade a nivel mundial está subestimada moi amplamente. En medio oceánico aínda máis. Con estes gráficos vemos, por exemplo, os puntos que temos aí inferiores son unha morea de especies moi infrecuentes que é moi difícil de catalogar. É toda unha línea de investigación no campo da ecoloxía, en que parece increíble que neste momento ainda se estea catalogando canta diversidade hai no nivel oceánico. É unha das líneas de investigación fundamentais, ademais apoiada pola UNESCO, non? Unha línea de investigación proposta pola UNESCO. Entón, esta é simplemente unha primeira perspectiva de análise de diversidade con aplicación no campo. Entón, calquera cuestión, dúbida, pois metes por aí contactable e preguntas.